As vaguas das naiciñas. Orballo, en Galicia, máis que mollar acaricia. Non sentes a molladura, tan só a súa caricia. As pingas non son da choiva, que son vaguas das naiciñas, as que mollaron as caras os días das despedidas. Cando vou á miña aldea e atopo un día de orballo, non me mollan as súas pingas, tan só sinto as caricias das vaguas da miña nai, vaguas da miña naiciña. Sigo sentindo as caricias das vaguas dos seus olliños, aqueles olliños grises, cando, á hora de marcharme, recibía os seus bicos e acariciábame a cara as vaguas dos seus olliños.